Boas tardes. Tamén quero agradecer aos organizadores deste encontro a súa invitación. Eu vou a ser, creo que para ben de todo, vou a ser moi breve, porque gran parte do que eu iba a decir xa o dixo Xulio Carballo, o que é unha introducción aos problemas da arqueoloxía urbana. Eu no caso de Lugo, pero bueno, creemos que son problemas máis ou menos similares en todas partes. Realmente, se miramos hacia atrás, foron 3 décadas moi intensas, o que para o Lugo romano, desde que empezou un pequeno tsunami arqueolóxico coas excavacións dos aparcadoiros soterrados. E logo xa, cando eu me incorporei, que eso, digamos, sería no 86, 87, e logo xa, cando eu me incorporei, que foi a principios dos 90, como arqueólogo territorial, iniciouse un proceso de gran desenrolo da arqueoloxía en Lugo, e logo, en certo sentido, despois deste forte pulo que veu separado, lóxicamente, tamén pola crise económica, pero é posible tamén que, de un xeito, nos acerquemos a un próximo declive da arqueoloxía urbana de Lugo, porque, de algún xeito, estáse consumindo o que é o xacemento arqueolóxico, as grandes excavaciones, moitas xa foron feitas, hai moita parte, bueno, parte que sí se conserva, pero que quedan xelados baixo edificios restaurados, e quedan solamente algunhas zonas onde é posible, bueno, que na xunidade de intervención, e de algunhas que sabemos, ademais, que están, digamos, bastante alterados os restos. No inicio dos 90, realmente, houbo, é dicir, a cidade viviu un proceso de empurre urbanístico no que xa xugou o seu papel o Pesón. É a época que dentro de murallas se fixeron edificios novos, se rehabilitaron moitos edificios, apareceu a necesidade dos garaxes que antes non, que estaban, digamos, que a parte arqueolóxica estaba salvada, e ao mesmo tempo foi tamén a época que ao redor da ronda da muralla fixose unha nova ronda de edificios que de alguna maneira apretan o que é a cidade. Esta época foi moi conflictiva porque cada excavación implicaba unha negociación sobre que facer cos restos arqueolóxicos, sobre todo se eran de entidade, e chegouse, digamos, a solucións variadas. Ás veces foi a extracción de restos, que non foi moi afortunada, porque logo realmente algúns ainda están por aí bailando e outros, digamos, perdían o seu sentido, como trozos de calzadas que se metían dentro de centros comerciales, etc. E claro, digamos, un dos aspectos que de alguna maneira marcan a arqueoloxía urbana de Lugo é a cota onde aparecen os restos. Isto é importante porque moitas veces a cota é prácticamente actual ou medio metro por debaixo. O cual quere dicir que cualquier intento a veces de exposición ou de musealización destes restos implica non só, digamos, condicionar o que é baixo rasante, sino tamén o uso dos baixos. Logo iniciouse outra nova etapa fundamental que é a aprobación do PEPIRI no ano 97. E é, digamos, fundamental porque é a partir deste momento que non se recoñecen dentro do que é o ámbito do casco histórico, non se recoñecen os aproveitamentos baixo rasante. Isto que implica que todo promotor que quixera, por exemplo, para garaxes ou para uso de soto, quixera excavar, podía excavar, pero se os restos tiñan entidade non estaba garantizado o seu uso. Era unha especie de ruleta rusa, podías excavar e haber resto de entidade que te impedían ese aproveitamento. Ten en conta que, evidentemente, non é igual unha casa de
de 4 pisos con garaxe que sin garaxe. Non só, digamos, o valor da praza de garaxe, sino tamén o valor que has previsto na obra final, non? Pero ben, isto, digamos, a partir de aí tivemos xa uns argumentos que nos permitían a conservación. A maior parte dos traballos de conservación foi conservar os restos tal cual estaban, protegidos con xeotextil, áridos, e logo facer os solados, o solado de formigón na planta baixa. O procedimento básico que seguimos desde a aprobación do PEPRI primeiro é o Servicio Municipal de Arqueoloxía, o que informa sobre o tipo de actuación que debe facerse no solar considerando as características da obra. É dicir, se hai remoción de terra, ata que cota se vai a rebaixar, se simplemente cambio de saneamento, é dicir, cosa deste tipo. Ese proxecto, porque, digamos, é o Concello que ten a competencia sobre os proxectos edificatorios. O proxecto arqueolóxico autoriza a Consellería de Cultura e, a partir de aí, hai unha supervisión conxunta tanto do Servicio Municipal de Arqueoloxía como nosa de todo o que é a execución dese proxecto. Isto conleva que xa, digamos, durante esta intervención, de unha forma consensuada, discutimos e plantexamos cal pode ser o futuro da excavación. Moitas delas, evidentemente, como son actuacións que solamente implican saneamentos ou ascensores, fai tamén un control arqueolóxico. Polo que antes dixen do problema, digamos, da cota, incluso nos controles arqueolóxicos, plantexan problemas, porque, problemas no meu criterio, se entramos en contacto co que é un depósito arqueolóxico de interés, inda que a cota de obra este, digamos, a menos 30 ou a menos 40, e a partir de aí entramos en contacto co depósito arqueolóxico. Na miña idea é que, de alguna maneira, en cada caso considerando, pero a mellor hai que agotar, se non podemos deixar o que é estrato arqueolóxico cortado pola mitade. Este problema, por exemplo, vexe moi claro nas actuaciones do Instituto Galego de Vivenda e Solo, cando levou a cabo un programa de restauración no Burgo medieval. Isto supuso moitísimas actuacións arqueolóxicas, basicamente, ao ser o Burgo medieval e ser edificacións onde non estaba previsto aproveitamentos baixo rasantes, pero ainda así houve que facer intervencións arqueolóxicas nunha zona donde os estratos romanos salían a un nivel moi superficial. É dicir, que simplemente para instalaciones de saneamento, ascensores, desde logo, entrábamos en contacto. E iso levou a que se fixeran incluso actuacións onde se deixaron os restos arqueolóxicos para integralo nos futuros edificios e que podesen ser visitados. Isto frustrouse en parte, porque logo entramos na crisis e os cambios políticos e está todavía por solucionar. Pero sí había, digamos, en todo o que é o Burgo medieval, elementos interesantes como cloacas, calzadas, restos de edificios, etc. E logo, finalmente, no caso do, digamos, do Círculo das Artes, tan só dicir que realmente que é o problema, como vemos en todas partes na arqueoloxía urbana, que foi un longo proceso, porque realmente isto iniciouse no 2004 e acabouse de solucionar hai un par de anos. E iso que sempre hubo negociaciones longas, hubo que modificar aspectos dos proxectos edificatorios, pero digamos que sempre houve sempre un bo ambiente, non houve en ningún momento chegou a haber así hostilidade, non? Pero, bueno, digamos que son procesos moi longos. Ben, pois eu deixo a Enrique. Bueno. Boa tarde.
Ante todo, bueno, reiterar o agradecemento ao Consello da Cultura e felicitalos por este tipo de encontros e de debates. Eu tamén vou intentar ser breve dado as horas que estamos para que haxa tempo de debate. Na mesma línea que os compañeros de Vigo, a minha intención é contextualizar a excavación do Círculo das Artes no que é a arqueoloxía urbana en Lugo, non? Neste sentido, o título que eu escollín da Arqueoloxía Urbana en Lugo, de excavación a posta en valor, recolle moi ben, ou resume moi ben o que foi a evolución da arqueoloxía urbana na cidade ao longo destes 30 últimos anos. Por lo tanto, un pouco que vou facer é o balance das excavacións destes 30 últimos anos. E queria facelo tocando diferentes aspectos, desde a propia xestión, a excavación, a investigación, e un dos máis importantes da miña perspectiva que é o da divulgación e difusión. Na xestión non me vou a meter moito ni parar, porque xa se deixou aquí, se apuntou bastantes cuestións. O que sí, un pouco na línea que apuntaba Gonzalo, e da miña perspectiva, o que é a evolución da actividade arqueolóxica na cidade, tanto do punto de vista da normativa ou da regulación, como do punto de vista da propia investigación, eu diferenciei dúas etapas claras, e o punto de inflexión é o PEMIN, o 1997, que é a aprobación do PEPRI, por o que significa para o futuro da arqueoloxía urbana. O punto da partida, como xa se dixo, é 1986, do punto de vista do que é a excavación arqueolóxicas urbanas tal como as conocemos hoxe. Bueno, tamén se comentou aquí a problemática das excavacións deste ano. Bueno, as excavacións iniciáronse cun equipo dirixido por Xulio Carballo, que iniciou previamente unhas catas nestas tres plazas, dúas centrais e unha ao exterior do recinto amurallado, motivados por uns esparcamentos, con toda a polémica que houve, pero, desde a miña perspectiva, o punto de interés evidentemente é evidente porque, a partir de aquí, onde se inicia todo o proceso de excavación arqueolóxica en Lugo, as primeiras consecuencias inmediatas é que, por unha banda, dado que, do punto de vista normativo, non é caixón vacío, pero que, do punto de vista da normativa da arqueoloxía galega ainda non estaba definido, o primeiro que é, a primeira consecuencia é a redacción dunhas normas provisionais, e se titula para as excavacións de urxencia na cidade de Lugo, que se redacta a finais do ano 86 para a Comisión Territorial da Histórico-Artística da provincia de Lugo. Casi inmediatamente, no ano 88, tamén a creación, que considero que tamén foi importante, do Gabinete Municipal de Arqueoloxía, o mellor dito, do Arqueólogo Municipal. Inmediatamente, a segunda consecuencia é que, a tenor da elaboración do Plan Xeral de Ordenación Urbana no ano 91, xa se tuvo en conta toda a problemática das excavacións e, por primeira vez, dado que, como vamos a ver agora, se documentan restos máis alá do que foi o conxunto histórico-artístico, que estaba delimitado por o recinto amurallado, hai zonas dentro do recinto, fora do recinto amurallado, da que se documentan documentos arqueolóxicos, e, por primeira vez, nesta normativa, por primeira vez, se recolle unha zonificación arqueolóxica que é significativamente de gran interés, aínda que, como todas, ten os seus valeiros. A segunda fase, para min, que podíamos levar hasta hoxe en día, ainda que podíamos identificar unha subfase que podía ser a partir do ano 2000, coincidente precisamente con todos os procesos de posta en valor e conservación, pero, grosso modo, está marcada por o PEPRI e por a integración, digamos, da protección arqueolóxica no ámbito urbanístico, dunha forma clara e evidente, con todo o que comentou Gonzalo, o aproveitamento baixo rasante, etc. A día de hoxe, o PEPRI é un pouco que marca o volumen das excavacións arqueolóxicas en Lugo. A actividade arqueolóxica nestes últimos 30 anos, evidentemente, se centra fundamentalmente tanto no ámbito PEPRI como no actual ámbito do Pexón, que é o que recentemente aprobado no 2011, que xa recolle ambas zonas periféricas máis alá do propio recinto amurallado, nas que se demostrou interese arqueolóxico en base ao achádego de restos de entidade. Pero, como dicía, fundamentalmente nestes 30 anos, o volumen de excavacións evidentemente é importante, pero, bueno, esta gráfica para mí é significativa porque marca un pouco esta evolución da arqueoloxía urbana en Lugo en función, fundamentalmente, destas dúas fases, pero tamén de como foi evolucionando, lógicamente, ao tratarse dunha cidade, e máis no caso de Lugo, que plantexa un problema específico como que é unha cidade, unha capital provinciana, onde a industria prácticamente inexistente, e aquí tuvo moito peso o tema da construcción. E, por lo tanto, a evolución das propias excavacións e da propia arqueoloxía foi en consonancia ás propia construcción, dado que, evidentemente, as excavacións se realizaban en función das obras novas que iban facendo. Bueno, o primer período, que dicía, do 86 ao 97, está marcado fundamentalmente por as excavacións arqueolóxicas en área,
A partir de 97 xa se inicia un maior volumen de controles e sondeos. Isto fundamentalmente ocorre porque entre os anos 89, 1989-90 se leva a cabo o que é o proxecto de peatonalización do casco histórico. Entón, aquí levanse a cabo unha multitud de controles a nivel de rúas, que é o que aquí tamén diferenciamos como seguimento de obra lineal, que teñe que ver fundamentalmente con obras de infraestructuras de carácter relacionadas co tema eléctrico, sanitario, hidráulico, etc. É tamén significativo, constantemente co que apuntaba Gonzalo, no ano 2004-2005, o repunte dos controles e a predominancia dos controles e sondeos sobre as excavacións que teñen que ver tamén co control, os controles que se levan a cabo no plan que leva a cabo o IGUS na zona da Tinería, no proxecto de rehabilitación. E tamén está en consonancia unha certa decaída do volumen de excavacións co tema da crise do ladrillo, é evidente. En Lugo, iso vese moi claramente, e o mellor exemplo que se pode ver esta imaxe do mundo do ladrillo foi o tema das grúas. Durante a década dos 80-90 en Lugo só se vían grúas de construcción. A partir de justamente do ano 2004, 2005, 2006, as grúas desapareceron da paisaxe urbanística de Lugo, o cual é significativo tamén, e isto ten a súa repercusión na propia evolución das excavacións arqueolóxicas. Bueno, aquí tamén reseñar que a partir do ano 2000, bueno, eu diría a partir do ano 2000, en que os proxectos non se empezan a executar ata o primer proxecto hasta 2004-2005, xa vemos que repunta ou hai unha clara significación ou unha presencia significativa dos proxectos de conservación, que é o que vamos a ver un pouco na última fase da presentación. Bueno, do punto de vista das excavacións de Lugo, bueno, falábase antes, xa tamén o expresou o Xulio na súa presentación, hai que uns precedentes claros. Estes precedentes pasan por un coñecemento do Lugo, pero non do punto de vista tanto da cidade romana, senón de que ele tiña que existir algo máis que unha simple muralla, porque evidentemente estamos falando dunha capital que tuvo unha predominancia no Imperio Romano, na época, concretamente, entre o século I e o século V. Isto son maioritariamente de achádegos casuais. O mellor exemplo de 1842, que é o famoso mosaico de Batitales, o cual tamén ten unha certa repercusión, porque además é un dos primeiros mosaicos documentados en ámbito urbano en Galicia, xunto cas excavacións ou achádegos, por exemplo, aquí en 1948, dunhas restos que aparecen na Rúa Montevideo. No ano 60 descúbrese a Piscina de Santa María como motivo dunhas obras que se realizan na Praza de Santa María, e conxuntamente tamén restos dunhas placas, e ao mesmo tempo tamén se empezan a producir os primeiros achádegos na muralla. A muralla empeza tamén a ter unha certa presencia do punto de vista arqueolóxico porque aparecen documentadas as primeiras escaleiras orixinarias da muralla. Isto vai tamén en consonancia porque a partir do ano 86 non só se inicia a actividade, se ten en conta o que é o Lugo romano como, ou mellor dito, Lugo, ciudad, como xacemento romano, senón que a propia muralla tamén empeza a ter a adquirir presencia. Porque a partir do ano 86, xa digo, no 88-89 se realizan tamén as primeiras intervenciones con control arqueolóxico, é dicir, obras de restauración na muralla que xa levan control arqueolóxico implícito, non? Desta maneira é cando aparecen tamén, ou se empezan a excavar as primeiras escaleiras en línea co que víamos antes. Bueno, as excavacións do ano 86 das tres plazas son significativas porque van marcar ou van a sentar as bases do que vai ser a investigación, do punto de vista da investigación do Lugo romano a partir de aquí. Hai que recordar que na Praza de Santo Domingo aparece un importante conxunto dunha domus que está delimitada por dous eixos viarios, é dicir, un cruce de vías, o cual xa nos fala dunha trama urbana significativa, porque é unha cidade romana. Por outra parte, tamén se documenta nunha das plazas, que é a Praza do Ferrol, unha importante necrópole, eu creo que non sei se é a primeira necrópole de incineración, al menos en ámbito urbano sí, un conxunto de máis de 60 cistas e fosas de incineración. E, por outra banda, na Praza da Constitución, xa fora do recinto urbano, tamén é significativo o achádego dunha necrópole, neste caso tardo-romana, e algún resto de carácter constructivo. Por que digo que é importante estas intervencións, a parte do volumen das excavacións? Porque xa se empeza a ter unha idea, empezamos a ter unha idea do que podía ser a cidade romana. Xa neste momento temos claro que un dos achádegos clave é a necrópole de incineración da Praza do Ferrol, porque nos está dando a entender que o trazado da cidade alta imperial
e o trazado da cidade amurallada baixo imperial non son coincidentes. Aquí hai algo que desentona. Todos queríamos que a cidade de Lugo, o Lugo romano, se reducía ao mero recinto amurallado. Por lo tanto, había referencias de restos achádegos nos ámbitos periféricos a muralla, en algúns barrios, barrio de Catelo, barrio de San Roque, pero non estaban contextualizados, por lo cual descoñecíamos. É significativo porque non só eso, sino que tamén se realiza nestes anos, na década dos 80-90, algunha das primeiras intervencións nestas zonas, no barrio de Recatelo, onde tamén empezan a aparecer estruturas de ámbito urbano. Por lo tanto, xa temos máis ou menos, digamos, unha idea do que podía ser a cidade romana no Alto Imperio, en tanto en cuanto sabemos que as necrópolis, a de incineración concretamente, están circunscritas a un período cronolóxico moi definido e por a propia, digamos, disposición da reglamentación do urbanismo romano sempre aparecen fora ou delimitarían, digamos, os recintos urbanos. Por lo tanto, estes dos elementos, a necrópolis tanto a de incineración do Prazo do Ferrol, que despois se verá corroborada co achádego no ano 89-90 de outra necrópole aquí, dentro tamén do recinto amurallado, no denominado Carril das Estantigas, xa nos están marcando, como dicía, a delimitación do ámbito urbano da cidade imperial, que, como vemos, non son coincidentes porque o que fai a muralla no século III é, ben por motivos de orden topográfico, ben por motivos de orden defensivo, adaptarse ao terreno, é dicir, a topografía, e isto trae como consecuencia que se deixan fora zonas urbanas, amplias zonas urbanas ao exterior da muralla que quedan agora, digamos, de forma prácticamente abandonada. E así o constata a arqueoloxía que a partir do século III, final do século III, principio do século IV, estas zonas se abandonan. Por lo tanto, gánanse novos espacios hacia o norte e estes espacios se reurbanizan durante o século III e século IV. Vale? É significativa tamén, durante estes primeiros anos desta primeira década, a excavación no ámbito da ronda da muralla dunha serie de solares no cual se pode detectar o foso da muralla. Tamén xa nos está ofrecendo unha nova perspectiva do que era a muralla. A muralla non só é un muro defensivo, senón que se empeza a definir como un complexo defensivo. A existencia dun foso que, como se comprobará en anos sucesivos, circunvalaba a muralla prácticamente de forma continua. Tamén, na década dos 80, se excava un ámbito de necrópole, neste caso, baixo imperial, pero con presencia de necrópole de cistas de incineración no ámbito de San Roque, justamente nos anos 89 e 90, o cual contribuye á delimitación dese espacio urbano, e, digamos, tamén nesta década, un dos elementos significativos, digamos, do que vai ser un das pezas estrellas do que é a arqueoloxía urbana, que é o achádego en contexto arqueolóxico dun dos tres hitos fundacionais que conocemos da cidade, digamos, a pedra fundacional que esta, que temos aquí, perfectamente inteira, dos outros dos só conservamos anacos que apareceron na repropiedade da muralla, pero na cual se nos dá, dice claramente, quen fundou a cidade e máis ou menos en que época. Por tanto, temos xa un dato epigráfico de primer orden que nos remite a unha cronoloxía concreta, anos 15-13 a.C., donde Paulo Fabio Máximo, que é o que ven dicindo a inscripción, legado de Augusto, en nombre de Augusto, funda esta cidade. Vale. A segunda fase, a partir do ano 97 ata 2015, evidentemente, multiplícanse as excavacións, pero, desde o punto de vista destas excavacións, quizás, para min, desde a miña perspectiva, un dos achádegos máis sobresalientes é a delimitación do ámbito foral. E isto, e aquí quero facer un inciso, é motivado gracias a todos os controles arqueolóxicos que se realizan nas rúas que delimitan esta zona, Rúa da Raíña, Progreso, Santo Domingo, Xoán Montes, controles arqueolóxicos que na maior parte das veces non se lle dá o valor e a importancia, pero que nos ámbitos urbanos teñen un valor crucial, porque, ao fin e ao cabo, o que vamos facendo, tamén como se dixo no seu momento, é recompoñendo este puzzle que é a cidade romana. Gracias á ubicación, e sobre todo a partir da última década, da qual se empezan xa a se posicionar moitos dos restos, sobre todo nos últimos anos, no que xa nos empezamos a traballar con o sistema GIS, isto empeza xa a definir o que vai ser a forma urbis da cidade romana. Por tanto, a día de hoxe, digamos que un pouco plano actualizado, xa temos unha perspectiva bastante clara do que, evidentemente, podía ser a cidade romana cunha retícula urbana que para nada é regular, non é a típica retícula urbana que todos coñecemos da cidade romana, que vemos que hai diferentes tamaños de ínsulas, que hai rúas que
son perpendiculares, pero hai outras que rompen a orientación. É dicir, o Lugo ofrece unha topografía urbana bastante singular e, evidentemente, todo eso obedece a propia características da situación da cidade nun alto, con un marcado acentuación da pendiente cara ao río Miño e cunha cresta que é a que marca justamente a rúa San Marcos e a rúa Progreso, que é onde se localiza, por outra banda, o foro, é dicir, na parte máis alta da cidade. Ben, este ámbito foral, do cual non temos restos arqueolóxicos prácticamente de entidade, se traduce a partir do análisis dunha serie de muros que van aparecendo en torno a esa zona e que, unha vez montados sobre a planimetría, ofrécenos esta perspectiva. Verámoslo a ver un poquinho máis adiante, como a partir de aí xa temos máis ou menos definido o que sería o foro, aínda que non temos restos arqueolóxicos significativos como todos queremos ou pensamos dun foro. Bueno, a partir de aquí, digamos, voume centrar un pouco máis no que é a investigación e que é o coñecemento do Lugo romano. Dicía, a traza da cidade romana a temos máis ou menos definida en cuanto a elementos principales e xa tamén empezamos a coñecer algúns elementos que son definidores do urbanismo romano, que se repiten en todas as cidades romanas e que, evidentemente, Lugo ofrece as súas particularidades, lóxicamente. O da retícula urbana, ou da trama viaria, que é unha das cousas tamén máis importantes, porque aquí tamén xoga moito o tema das coincidencias. En Lugo tuvemos a sorte que, prácticamente, desde que se inicia o proceso de excavacións en área no ano 86, houve un gran volumen de excavacións nas cuales se puderon encontrar restos viarios, é dicir, restos relacionados cas calzadas, cas rúas que conformaban a cidade. Iso foi de gran importancia para poder reconstruir a trama viaria e poder restituir a planimetría da forma urbis. Por lo que sabemos, al menos arqueolóxicamente, de momento non se pode dicir ninguna cousa nin o contrario, a cidade Alto Imperial é unha cidade aberta. É dicir, non coñecemos muralla no Alto Imperio. A muralla, como sabedes todos, está construída a final do século III, pero do que é a cidade Alto Imperial non temos restos materiales arqueolóxicos que nos digan que había unha cidade murallada. Por lo tanto, mentre non se demostra o contrario, imaginámonos, cabe imaginarnos unha cidade aberta, ainda que poda sorprender a moita xente. O foro, un dos elementos definidores do urbanismo romano e da cidade romana. No caso de Lugo está moi claro, porque tradicionalmente sempre se ubicaba o foro na zona do Campo na zona da Praza do Campo, porque era un dos lugares que tradicionalmente, xa desde a época medieval, se relacionaba co centro da cidade. O foro de Lugo é un foro de entidade, un foro que prácticamente abrangue casi os 20.000 metros cuadrados. Por lo que sabemos hasta a fecha, temos bastante ben definidas tres espacios que definirían un foro, que por unha parte, área sagrada, localizada cara ao norte, un ámbito de praza porticada onde se localizarían ambos márgenes as tabernas ou tendas, e agora ao sur, nos últimos anos, estamos definindo, gracias a estos restos que comentaba antes, debido aos controles arqueolóxicos e a unha pequena excavación en área, o que cuidamos que podía ser a situación da basílica. Dicía antes, a sorte de poder documentar en moitas das excavacións tramos de viario urbano que nos definen como eran as calles en Lugo, como era o tipo de rúas, cual era a infraestructura destas rúas. Como vedes aquí, responden a un mismo prototipo, rúas onde se diferencia por unha parte un ámbito de calzada pavimentada con canto rodado de río moi miúdo, nas cuales advertimos a secuencia de capas en función das diferentes épocas, as diferentes reformas que se foron sucedendo ao longo do tempo. Tamén se caracterizan estas rúas porque solen ter un ou dous ámbitos porticados aos lados, é dicir, as aceras estaban porticadas, o cual é un gran avance para o que é o urbanismo romano. E, por outra parte, tamén, en algún caso, non en todos, porque non todas as tiñan, documentamos a existencia de cloacas, é dicir, de canalizacións abovedadas, soterradas, baixo o eixo viario, como suele ser perceptivo. Ainda que en Lugo presenten unha particularidade, e é que as primeiras canalizacións relacionadas con canales ou de desagüe ou cloacas non van baixo o eixo viario, senón que van nos laterais, e estas cloacas documentadas, al menos do punto de vista arqueolóxico, nas que coñecemos que son dúas, contextualizadas xa en época baixo imperial, é dicir, son tardías para o que sería o urbanismo de Lugo. As infraestructuras hidráulicas xa conocemos, xa desde a primeira época, desde os anos 86, había referencias, ben é verdade, desde antigo, xa desde o obispo Izquierdo xa nos dice que no século XVIII, cando el refai o acueduto, o fai en base ou sobre o antigo acueduto romano, por lo tanto, coñecemos xa a localización do acueduto romano, sabemos que é un acueduto de captación de manantiais, que se localiza a apenas 2 kilómetros ao norte da cidade,
Temos definido, bastante ben definido na actualidade, o trazado deste acueducto, con restos máis ou menos conservados tanto na periferia da zona do recinto amurallado, sobre todo na zona do barrio da Milagrosa, Peningalla, como dentro do propio recinto urbano, onde recentemente, nos últimos anos, apareceron os restos das excavacións. Temos os sistemas de captación mediante pozos, temos as canalizacións e, como dixen, temos as dúas colacas, al menos as que conocemos ata a fecha, dúas colacas que coinciden que os dois eixiviarios principais, que antes non comentaba, pero que están máis ou menos definidos, en toda a trama urbana romana, que é o de Cumanus, é dicir, o eixe este-oeste, e o cardo, que é o eixe norte-sur. No caso das colacas, sempre aparecen encaixadas baixo os eixiviarios dos decumanos, porque os decumanos son os que manteñen a súa orientación en función da pendiente preexistente da topografía urbana. Das casas, das domus, xa empezamos a conocer exemplos. Quizás o máis chamativo é o feito de haber encontrado restos de domus con mosaicos. O curioso, por exemplo, é que un dos primeiros mosaicos documentados, e paradóxicamente, porque comentábamos antes do ámbito urbano, das circunstancias que rodean as excavacións arqueolóxicas urbanas, o ano 86, justamente a final do 86, casi conxuntamente, ao mesmo tempo que se remataban as excavacións nas prazas, escavouse un inmueble, foi cando un dos primeiros inmuebles que se empezou a excavar sistemáticamente, e coincidiu que nos encontramos con un ámbito pavimentado con mosaico, mellor dito, dous, que pasa que un deles, por estas circunstancias que se apuntaban antes da arqueoloxía urbana, metíase nos solares colindantes, pero tuvemos a gran suerte que o mosaico principal, este que temos aquí, con máis de 35 metros cuadrados, pudo ser descoberto na súa totalidade, e neste caso recuperado. Por qué? Porque nesta fecha na que estamos non se pasaba por a cabeza de que os restos tiñan que ser conservados. Estamos nunha fase na que o obxectivo da excavación, da arqueoloxía, además, tal como se denomina, arqueoloxía de urgencia, é intercambiar información por destrucción. É dicir, a nadie se lle plantexa naquele momento que a posibilidade de conservar isto. Porque, entre outras cousas, as cuestións de tipo administrativo eran bastante enrevesas, había que ir a un proceso de expropiación, etc. Por lo tanto, aquí, digamos, os esforzos van en rescatar o mosaico, recuperalo, como se facía hasta a fecha en moitos outros casos, extraelo. E para iso, sí que, da Dirección Xeral de Patrimonio, se contratou un equipo de especialistas de Mérida, que foron os que levantaron o mosaico, e o que hoxe se pode contemplar no Museo Provincial. Bueno, non mencionei, nos últimos anos, a partir do ano 2000, que realizamos as excavacións na Rúa do Dr. Castro, e apareceron os mosaicos relacionados co famoso mosaico de Batitales. A suerte tamén fixo que, bueno, mencionarei despois, este foi un dos primeiros casos nos que se pudo levar a cabo un proceso de musealización in situ, evidentemente debido á entidade dos restos, e que se prorrogou no tempo coa conservación baixo a rúa a través do sistema de ventas dos que me vou a referir tamén despois. Tamén conocemos algún dos sistemas de termas ou baños públicos, aparte das máis que coñecidas termas romanas, temos varios exemplos de termas de carácter privado ou público dentro do propio ámbito urbano da cidade. Coñecemos elementos relacionados ca propia actividade económica da cidade. Hoxe en día sabemos que Lugo é un dos máis importantes centros económicos, en este caso relacionados ca actividade alfareira, que existen no noroeste, en todo o noroeste, en torno ao século I, século III, ou incluso século IV. Unha importante produción de cerámica e que ven, como demostran, os múltiples achádegos que se producen na banda norte e noreste da cidade de fornos, como vedes aquí. Fornos de ou xa son máis de unha trintena que os que están documentados neste espacio. Por lo tanto, isto tamén contribuye a definir os espacios urbanos dentro da cidade. Temos espacios relacionados ca actividade económica, situados ao norte e noreste da cidade, temos espacios relacionados co ámbito público, como é o tema do foro, temos un espacio relacionado co ámbito residencial, como é o tema das domus, e temos o espacio relacionado co ámbito funerario, como son as necrópolis, xa cos exemplos que contaba antes, pero con algún máis que se foron documentando nestes anos. Por exemplo, coñecemos unha gran zona de necrópole aquí nesta zona, comprendida entre o barrio de San Roque e a estación de autobuses, a Praza da Constitución, precisamente relacionada cos achádegos estos que se produciron nas intervencións realizadas no ano 86, un ámbito de necrópole na cual se documentan os dous tipos de enterramento, que é o de inhumación e o de incineración. Depois conocemos outros elementos cara ao norte e tamén empezan a
aparecer algúns indicios cara a esta banda, donde, por outra parte, xa había referencias, na década dos anos 60, ao achádego de enterramentos, na zona concretamente de Recatero. E, bueno, máis recentemente tamén temos, relacionado co tema do culto, en toda a cidade romana, evidentemente, os espacios de culto están definidos. Más alá do clásico Capitolio, o templo capitolino, no cual, evidentemente, non temos evidencias, si conocemos a existencia non só a través da epigrafía, que é moita, sobre todo os achadegos epigráficos que apareceron na muralla en todos estes últimos anos, senón, quizás o máis salientable, é o recente achadego dun mitreo, que a sorte de que non só se pudo documentar o propio resto do templo mitraico, senón a ara que define ese templo mitraico asociado, a súa vez, a un espacio doméstico, asociado, a súa vez, á muralla, un conxunto bastante importante e significativo, así como outros restos, por exemplo, no entorno da necrópole de San Roque, que, bueno, que podían ter un carácter cultural ou ben relacionado con tema funerario ou ben relacionado con outro tipo de cultos, e o máis recente do que nos vamos a chegar agora, que é o que se denominou Templo do Círculo das Artes, con esta planta tan significativa. Bueno, da muralla non vou a dicir ni me vou a deter, porque isto exigiría prácticamente outra charla, pero sí salientar o que comentaba ao principio. As excavacións desarrollanse ao mesmo tempo que na propia muralla se empezan a realizar traballos arqueolóxicos. É dicir, a muralla prácticamente hasta esas fechas, todas as obras de reformas que se realizaban non estaban contemplados os controles arqueolóxicos, por lo tanto, apenas se sabía nada dela. A partir de que se inician co plan director, sobre todo no ano 90-91, empezas a realizar controles, entonces empezamos a encontrar con auténticas novedades. Entre o sistema de accesos, no cual se documentan prácticamente escaleiras en cada un dos cubos, o sistema de enlucido, que sabemos ahora que a muralla que estaba enlucida, que levaba un enfoscado que cubría tanto por interior como por exterior todo o paramento, o sistema do foso, é dicir, en definitiva, a existencia dun auténtico complexo defensivo que define este sistema fortificado a finais do século III e principio do século IV. Bueno, voume xa para ir rematando nun dos apartados que coido que tamén ten unha certa, xa se tamén comentou ao principio, presencia nos últimos anos en Lugo, que é o tema da divulgación e difusión. Bueno, a parte dos tradicionais sistemas de exposicións que xa coñecemos, vense a través de museos ou exposicións monográficas, como a que en Lugo existe na denominada Sala Portamiñá, que se constitui nunha exposición permanente do que é o Lugo romano, outras de nova creación, como foi o Centro de Interpretación da Muralla, o máis recente denominado MIL. Existe o tema das publicacións, neste campo está vinculado tanto o tema da divulgación como o tema da investigación. É verdade que en Lugo, xa desde as primeiras décadas dos anos, final dos 80, a raíz das excavacións, xa as primeiras publicacións apareceron no ano 95, xa se fixo a primeira publicación monográfica, hai algunha tese desarrollada tamén, como especie, todo vinculado a temas de investigación, pero tamén a temas de divulgación, como esta serie de publicacións que desde o Concello iniciamos, denominada Traballo da Arqueoloxía, con esta iniciativa, que dar a conocer os achádegos e a historia e a arqueoloxía de Lugo. E, aparte disso, unha serie de elementos que teñen que ver, sobre todo, con folletos informativos relacionados tanto cos elementos conservados como con outros aspectos. Pero un dos pesos tamén que está adquirindo últimamente, que ten a súa presencia relacionado co tema da difusión, é o emprego das novas tecnoloxías. Isto é unha ferramenta de gran utilidade porque nos permite achegar de unha forma gráfica clara a arqueoloxía e os restos arqueolóxicos á cidadanía. E, ao mesmo tempo, realizar cousas como esta, que son unha serie de aplicacións multimedia que ahora mesmo se poden ver tanto nos diferentes centros musealizados como, espero que no seu momento se poda facer tamén a través da propia página web. Pero o máis importante de todo é que na última década, o que se levou a cabo, sobre todo, é unha sensibilización con relación aos restos, e se empezou a poñer en valor, por decirlo de alguma maneira, que é unha palabra que non sona así moi clara, pero empezamos a valorizar o patrimonio arqueolóxico urbano a través dunha serie de actuacións que teñen que ver, en primeiro lugar, co conservación in situ dos restos arqueolóxicos. Evidentemente, todo isto ben motivado por unha normativa persistente, como se falou aquí, sobre todo a raíz do PEPRI, na cual, ben sea por criterios de monumentalidade, ben sea por criterios de prácticos, é dicir, comentaba o Gonzalo, a problemática de conservación en Lugo moitas veces ben motivada por a propia localización dos restos e a altura destes restos. De feito, por exemplo, este é un caso máis sintomático, a Casa dos Mosaicos, o primeiro espacio musealizado en sótao visitable, tuvo unha problemática bastante significativa, na cal, por exemplo, houve que modificar
tanto o baixo da zona comercial para que fixéramos compatible a conservación dos restos co propio espacio comercial do negocio, non? Que é un dos logros que creo que tuvo o seu éxito neste sentido. A pesar de que hai detrás unha polémica, pero ao mesmo tempo unha modificación do urbanismo, neste caso o plan especial, cando houve que modificar as alturas dos edificios para poder compensar ao propietario, bueno, problemáticas que se poden sacar no debate. Outros espacios é o Centro Arqueolóxico de San Roque, que ten que ver, sobre todo, cun espacio público, porque este ocupa un espacio de xardín e un espacio de rúa. Por lo tanto, aquí era máis factible e máis fácil conservar. E, por último, o máis significativo é o denominado Domus do Mitreo, a que xa me referí, que ocupa o actual sede do Vicerrectorado. Bueno, facer alusión, por último, as denominadas ventanas arqueolóxicas, unha definición que non é ni máis que a localización de espacios arqueolóxicos en ámbitos públicos, plazas ou rúas. Fundamentalmente, isto pudo levar a cabo nos últimos anos gracias, entre outras cousas, por exemplo, ao desarrollo de proxectos como Urban, proxectos que teñan a súa repercusión non só no casco histórico, desde o punto de vista da arquitectura, senón tamén, como podemos ver aquí, no punto de vista do patrimonio cultural, que permitiu a recuperación destes espacios. A comercialización destes pequenos espacios, un deles pode ser discutible, entre os cuales se atopa, como non pode ser de outra maneira, o elemento que vai ser ahora a exposición Roberto, que é o Templo do Círculo das Artes. E con isto remato. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, primeiro, dar as gracias ao Consello de Cultura Galega e a Teresa Nieto por invitación tamén. E nada, vou ir rapidamente a ver se nos queda algo de tempo para o debate. Bueno, a intervención esta, como xa comentou tamén Gonzalo, inda que se levou a cabo, finalmente, fai 2 anos, pois comezou no 2004, coa presentación do proxecto de, bueno, cando compraron o Círculo, pois comprou 2 casas que había ao lado do edificio do Círculo das Artes para o seu disfrute, non? Facer unha cafetería, espacios públicos, etc. E a parte traseira. Como había remoción de terras, o xardín que era unha cota máis alta do que estaba proxectado no proxecto arquitectónico, bueno, pois había que facer a excavación arqueolóxica, que se autorizou o proxecto no 2005. Esa excavación dirixiu na miña compañera, Mariluz Fernández, bueno, en varias fases, como tamén comentou Juan Carlos, pois, bueno, na arqueoloxía urbana, pois, eso, por temas de seguridade, temas de moita índole, pois, bueno, en distintas fases. A raíz dos resultados desa excavación en área, a que apareceu, bueno, que se deu en chamar o Templo Romano, pois, bueno, a resolución da Dirección Xeral de Patrimonio, seguindo, digamos, os informes técnicos do Concello, pois era de conservar os restos in situ e poñer en valor o que era o edificio. Os restos, concretamente, bueno, vemos aquí a situación da zona de intervención dentro da muralla. Esta, en azul, é a zona na que intervimos nós no 2013, pero este é o Círculo das Artes, Praza Maior, e estas son as casas que se compraron, non? Pois, bueno, na excavación do 2005, tanto se interviu no interior dos solares, mediante catas, como no exterior, non? Nesa primeira resolución, bueno, o que mandaba pois era a conservación in situ dos restos desde a parte traseira, bueno, desde a cara interna da muralla ata a parte traseira destes edificios, conservalos todos, bueno, in situ, poñeros en valor. A parte do edificio, nada máis, non? Como non especificaba nada máis esa resolución, bueno, a parte de algunhas alegacións que hubo por parte do Círculo, que, bueno, retrasou, o que motivou outra resolución no 2008, etc. Bueno, finalmente, no 2013, encargaron a nos a que era a excavación, o control arqueolóxico, consolidación dos restos e todo, do que era o edificio romano. O proxecto arquitectónico, despois de varias reunións que tuvemos ali no propio Círculo, que bueno, non foron tan así, como decía Gonzalo, en un momento xa o tenso, penso. Pero, bueno, pois, claro, o problema é que estamos ante un edificio que ocupa casi 100 metros cuadrados, non? Claro, para poñelos en valor, para que foran visitables, non podían quedar ao aire libre. Había xente que dicía que sí, outros que non.
A propiedade tampouco lle interesaba telos ao aire libre porque non os podían pisar, querían poder pisarlos por si en algún acto, porque esta zona que compraron era para disfrute deles tamén, non? Este patio traseiro. Por problemas de edificabilidade tamén co Pepe, non sei que pasaba, non podían subir máis dun metro de altura, entón, ao final, se puso outra ventana arqueolóxica, pero, claro, para 100 metros cuadrados, non sei se hai moitas ventanas arqueolóxicas de 100 metros cuadrados. Claro, no proxecto que vimos todos e que se autorizou, unha cousa que se pinta, despois, cando vimos, os resultados, bueno, eu penso que non nos gustou moito a casi nada, non? Que é unha estrutura metálica. Sí, moi forte. É moi forte, sí, porque, claro, os vidrios para, bueno, isto saben máis os arquitectos, non? Pero para que aguantaran o peso, non sei cantos kilos por metro cuadrado, pois, bueno, ao final hai unha estrutura metálica que, bueno, cubre casi os restos desde a muralla, despois, sí, vistos desde arriba, desde as escaleiras do círculo, pois, é bastante. Ben, no 2005 empezaron a excavación, non? No 2006 excavouse tamén unha ampliación da escaleira, fixose unha zapata, bueno, as escaleiras máis de seguridade dos edificios. No 2010 fixose a sondaxe da... Bueno, nesta planimetría, que é do Concello de Lugo, vemos aquí o foro, vemos que a zona de intervención é esta de aquí, non? Como vemos, nesta zona é un baleiro moi grande, en canto a restos arqueolóxicos da cidade de Lucas Augusti, non? Na Praza Maior non temos datos, o que sí sabemos, pois eso, nesta zona hai un traínsula, unha calzada, a muralla co cortador, e como veremos despois, pois, bueno, os restos que os vou falar agora, non? Esta foi a zona que nos tocou intervir. Unha vez xa se fixo o edificio, bueno, no 2000, como decía, no 2010 fixos esta zapata tamén, unhas escaleiras de urxencia que tiñan que ter o salón de actos do edificio, as escaleiras tamén de un gusto así un pouco tal, pero, autorizadas e todo, e a zapata de formigón, excavou esta zona porque faltaban estes marxes de seguridade, o marxe oeste, norte e tamén toda na zona leste, non? Despois, no 2011, iniciáronse tamén a excavación para outras escaleiras de seguridade tamén por sótanos dos edificios e excavouse esta zona, non? Co cal quedaba por excavar todas estas zonas, un marxe de seguridade por aquí e todo isto. Mas despois a excavación ata cota de obra dos restos a conservar e para que se puidéramos disfrutarlos tamén, non? Do que é o edificio. Na intervención, aparte deso, tamén se fixo no proxecto da ventana arqueolóxica, estaban contempladas unhos drenaxes que se fixeron, finalmente, unhos drenaxes perimetrais para evitar as augas, as filtracións, porque sabendo dos problemas que teñen as ventanas de Lugo, optouse por sacrificar parte dos restos que había alrededor do edificio, que nos serviu para documentar as fases anteriores do propio edificio, dándonos información moi valiosa, e eu penso que sirve 2 anos despois, vemos que, por exemplo, non hai filtracións, non hai os problemas de humidade que hai nas ventanas, hai outro tipo de problemas, dos que podemos falar despois, como son falta de limpieza, porque entra, todo tipo de basura, desperdicios, e, claro, o mantenimiento está a cargo da propiedade e non o fai, vamos. A nosa intervención, pois eso, como decía, foi excavar os restos que faltaban. Vou facer un resumen rapidísimo das fases. A parte das fases, temos unha fase de época romana, unha fase alta imperial, cun pavimento de cantos, de pequenos cantos de río, tipo Glaria, que, vendo todo isto, sería todo isto que vemos, esta mancha verde, e un pavimento que despois, nas seguintes excavacións que fixemos das zanjas perimetrais, nos solares da casa, na parte anterior da casa, cara a Praza Maior, controles que se fixeron e todo, este pavimento alto imperial, anterior á construcción da muralla do edificio que estamos a falar, temos documentado, estamos en arqueoloxía urbana, non temos os límites, 60 metros, dirección norte-sur, uns 15-17 metros de anchura, que son os lindes dos solares, o que nos dá casi uns 1000 metros cuadrados de espacio aberto, un espacio público aberto, unha especie de plaza, sin ningún tipo de construcción relacionadas nesa fase, non? Sí que é certo que nesta zona, na zona leste, se documentou un derrubo bastante importante de lousas tomadas con mortero de cal, con opus escamenticium tamén, que se desmontou de un material imperial, restos de estuco e todo, posiblemente igual de algún edificio público que fora que poda estar debaixo do edificio colindante dos franciscanos, non?
Na excavación destas fases que decíamos, deste pavimento de cantos, que tamén apareceu nunha cata que fixemos pegada a muralla, que xa fixeran tamén anteriormente nas outras intervencións, pois o pavimento chegámoslo a excavar precisamente nesas gabias de drenaxe. Deu moi pouco material, no que na construcción no propio pavimento, todo o material que deu foi un pouco de sigilata hispánica, antiimperial, un fragmento de gálica, bueno, os materiais máis tardíos que nos poden datar como mínimo a fase de construcción dese pavimento, pois son eso, época Flavia, principio do siglo II, ou por aí, que nos dan estas gilatas hispánicas. Ese pavimento estaba asentado directamente sobre o sustrato, sobre un nivel anterior, que podía ser a terra vegetal do seu momento, bueno, son o momento altimperial que temos toda esa zona. Por riba dese pavimento de cantos, temos tamén en todas as zonas en que se excavou, había o seu nivel de abandono, que temos aquí a V8022, tratábase dun depósito moi homoxéneo, limoso, duns 5 centímetros de espesor, e que tamén, acostumbrados ao material que aparece nubo, calquera intervención que sobrepasa tal, isto a ser un espacio público saliu moi pouco material. Significativamente, o que máis saliu foron numismas, moi mal estado de conservación, pero bueno, dos que temos o máis tardío, este de Marco Aurelio, que tamén nos dá unha fecha a máis tardía, pois eso, ao finais, pois eso, témoslo por aí, pois, segunda metade do século II. O que non quere dicir que non haxa materiais máis tardíos, porque sabemos que este nivel de abandono do pavimento está cortado pola muralla, porque o comprobamos, veremos despois, e a muralla, en todas as intervencións que se fixeron, onde se puido documentar esta tirafía con materiales, temos unha datación en torno a 270 en diante, co cal este pavimento pude chegar aí. Ben, isto entra a fase altimperial. Unha vez se fai a muralla, nesa zona, tamén nos serviu para documentar o momento da construcción da muralla, vemos que hai un acondicionamento do espacio. De feito, o edificio que foi construído, foi levantado inmediatamente despois da construcción da muralla, porque está a propia cimentación do edificio está sobre unha capa de gravilla, que veremos tamén agora, e esa capa de gravilla está por riba dos restos do intervalo. O intervalo da muralla, que veremos despois, nesa zona son 12 metros dun paquete moi homoxéneo de arxila local, que casi non deu material nas zonas en que se excavou, e que iba adosado á muralla. Co cal, constructivamente, é posterior o edificio á construcción da muralla. Se a construcción da muralla pensamos, non hai por que dudar, que é posterior a 270, máis os anos que se tardarían a construir, que pensamos que seríamos cantos anos, pois temos que a construcción deste momento constructivo deste edificio, pois é, finales do terceiro, moi pronto, principios do cuarto. A parte deso, pois hai outras zonas, na zona leste, por riba dese derrubo que falábamos dun edificio altimperial e todo, temos uns paquetes, uns recheos, uns paquetes materiales moi homoxéneos, todos eles, con abundantes numismas todas de Claudio II Gótico, que sempre salen relacionados con este momento da construcción da muralla, anéis, bueno, moito material, cerámicas, vidros, etc. Este pavimento de grava, estou falando así rapidísimamente das fases que documentamos, este pavimento de grava que está por riba do intervalo, por parte do intervalo da muralla, foi unha especie de botado que se fixo para construir o edificio por riba dele. Tamén excavamos parte deste pavimento de grava nas gabias, que destruíron restos, pero serviron tamén para documentar as fases anteriores ao propio edificio. Deu casi nada de material, tamén, pois, deunos neste caso, un antoniniano, non sei se tamén de Claudio II, pois tamén estamos o mesmo, finais do século III, etc. Despois, no propio edificio, do que excavamos nós, no propio pavimento, despois falarei do edificio, o pavimento do edificio do Pusignino, bueno, non conservaba moito morteiro de cal, era máis un outro rubro, pero na excavación da gavia oeste do edificio, desde Naxe excavamos parte do pavimento, onde estaba máis desfeito, aproveitamos para facer a gavia. Pois nesa excavación tamén aportou materiales, que estes conoces bastante ben tamén Adolfo, saliu varios fragmentos de cerámica, que non é de Lugo, son producións aquitano-tarraconenses, acta, que chama. Este en concreto é a forma 701A, que ven sendo con esa mesma cronoloxía, finais do terceiro, principios do cuarto. En Lugo casi non ten aparecido cerámica deste tipo, que mostramos. Preguntei a todos que acabaron, os materiales que vienen de Lugo xa son bastantes. Os únicos datos que temos que aparecen foran na calle Bañá,
no mosaico, que tamén é desa cronoloxía. Despois en Lugo sí que hai en San Cibrao, ten aparecido en outras zonas. Ben, por debaixo do pavimento do Poxilino apareceu, veremoslo despois en fotos, apareceu o nivel de preparación con as lousas de chapacuña, a modo de aislante, e tamén o levantalo, pois tamén, dun material, como vemos aquí, tardío, hispánicas tardías, unha 37, un plato dunha 15-17, tamén outra moneda tamén de Claudio II, vidros tamén baixo imperiais, bueno, o que cala a adaptación deste complexo século IV, principio do século IV, cando menos, non? No abandono deste edificio, os poucos restos que podemos excavar, porque recordemos que isto foi excavado previamente a outras zonas, non? Documentamos unha fase de reutilización do edificio, posiblemente na segunda metade do século IV, e no seu abandono tamén atopamos restos, entre eles un fragmento de sigilata africana, unha 59, non? 59A, unha 59A, que tamén dá con esa adaptación, 320, 380, 400, máis ou menos, non? Algo así, máis ou menos. O mismo que nun muro que finalmente desmontamos, que estaba dentro do interior do propio edificio, dunha fase posterior, que rompía bastante o esquema inicial do edificio. Entón, bueno, en consenso cos técnicos da Dirección Xeral e do Concello, pues, bueno, levantamos, escavouse, tamén, o mismo, materiales tamén, pois, neste caso, un pouco máis tardíos, polo tema da moneda de constancia, pois vamos a segunda metade do século IV tamén, un fondo de sigilata africana, de exemplo, unha imitación engovada de produción do cenche dun hábito tardía, tamén do século IV, bueno, materiais do cuarto avanzado. Outra fase que documentamos na intervención residual foi unha fosa co seu depósito de comatación relacionada co convento das Agustinas Recoletas, que está a escasos metros, que foi fundado a mediados do século XVII por aí. E, bueno, no interior documentamos, saliu bastante cerámica, pois eso, de época romana, baixo medieval e moderna, como estamos aquí. Ben, vale, caña. Os restos que atopamos eran estes, hasta aquí chegaba o intervalo da muralla. Estes son os muros da segunda fase, que se desmontou, quedou así finalmente, e vemos que, bueno, cando excavamos o máximo de seguridade oeste deste edificio, todos tiñamos esperanza de que salise o muro de peche por lado oeste, pois se tiña entrada e todo, pero non, podemos comprobar que continuaba, e foi cortado pola cimentación do edificio decimonónico do Círculo das Artes. Isto é os restos que enseñamos antes, isto é a sondaxe que se fixo pegada á muralla, onde documentamos ese mismo pavimento, ese nivel de abandono, e por riba del, incluso o nivel de construcción, un pavimento con buratos de poste, restos de enlucido de cal, pizarra e tal, posiblemente do momento constructivo da muralla, porque por riba del está un urbano, que todo este pegote amarillo que viña por aquí. Son 12 metros, e, bueno, na resolución tamén poñía que había que conservar os restos hasta a súa posta en valor para a construcción dos edificios, bueno, as obras. Tiñamos medo que estuvera todo desfeito, porque estaban máquinas por riba e todo, pero, bueno, estaba en perfecto estado, foi tapado con xeotextil, area, os muros estaban encofrados cos anteriores arqueólogos, restauradores, que foi Gonzalo de Vic, deixaron moi ben. Con area, por riba de todo, pois, 1 metro de recheo, por riba un enrollado de ferro con hormigón que hubo que picar, fixemos o bandito control arqueolóxico para levantar todo, e, bueno, o edificio conservaba así, non? Isto é antes da súa excavación. Despois o que falamos antes, empezamos ca excavación dos márgenes de seguridade laterais, e, bueno, comprobando como a gaballa de construcción do edificio de Círculo das Artes pois cortara tanto os niveles de derrubo, de abandono, como o propio pavimento do Poxinino, do edificio. Unha vez levantamos o murete ese, pois vimos que, bueno, estaba asentado no propio pavimento, e nada, despois comenzamos, bueno, na zona norte, aquí no límite cos edificios que se excavaran previamente, tamén documentamos 2 plataformas que se poden intentar igual, posiblemente igual 2 plataformas para o asento igual de unha estrutura, tipo pórtico ou algo pechado, pero non sabemos. Os materiales que deron que a súa excavación son coincidentes, bueno, os mismos que no resto da intervención, é dicir, finales do terceiro, principios do cuarto. Na zona leste, o que faláramos, ao lado do ábside, ou, bueno, o raciña, mellor igual unha praciña, non? Semicircular. Nesta zona, pois, tiñamos restos dun testigo, porque había restos de pavimento da segunda fase, esa que falamos do século IV, e por debaixo estaba os restos dun derrumbe altimperial, con morteiro de cal. A construción deste edificio
toda a base de pizarra, bueno, ten unha banqueta de cuarcitas e cuarzos, por riba os muros son de lousa tomadas con arxila. O derrume que salía aquí nesta zona, que chegaba hasta aquí, pode estar relacionado con un edificio que pode haber nesa zona Alto Imperial, que falamos. Non sabemos se público, se de que tipo. O que sí que sabemos é que cando se abriu a porta da muralla, tamén a finais do 19, precisamente cando se fixo o Círculo das Artes, apareceron nesa mesma zona 3 ou 4 aras, 2 ou 3, bueno, dedicados ao mismo deus indígena, para Maraeco. Hai investigadores entre os condenados, bueno, que dicen que nesa zona podría haber un templo dedicado, bueno, un templo pagano, non sabemos. O que sí que non sabemos tampouco é este edificio chamanlle templo, pero tampouco temos datos. Sí que é certo que ten unha planta singular, non é das típicas cabezas de nube, exenta por todos os lados, falta saber como continuaba por esta zona, pero, bueno, tampouco ten unha planta basilical, como se deu a decir. Vemos aquí, desde a muralla, o que é o intervalo, aquí vexe moito mellor, todo este paquete de arcilla, o edificio estaría por riba dele, e aquí a cata que se fixo, non? Esta cata que xa fixeran previamente, bueno, Mariluz e Paco, cando excavaron, nos ampliamos a cara ao leste, e foi cando podemos documentar parte do pavimento de Glaria, Alto Imperial, e o seu nivel de abandono, cortados por la cimentación, que chegaba hasta o sustrato e sigue baixando. Podemos documentar este pavimento posiblemente constructivo da muralla e o intervalo. Bueno, sabemos tamén a cimentación, hasta aquí non era vista, a partir de aquí está moito mellor feita, e no testigo, toda esta zona que se escavou, ainda conservaba restos do enlucido da cal. A muralla de Lugo, nas zonas que sabemos que non estuvo expostas as inclemencias do tempo, que hai recheos, conservase restos do enlucido de cal. Este é unha visual do edificio, e, bueno, comenzamos despois que falábamos, que a realización da excavación das gabias perimetrais, os drenaxes. Aquí vemos a preparación do pavimento de Chapacuña de Lousas, o que falamos antes, por debaixo o nivel de abandono do pavimento Alto Imperial, que tamén, en todas as zonas sí que se excavou hasta o sustrato, aparecía o pavimento Alto Imperial del área. O sea, estamos ante unha praza pública de, pois eso, a saber que medidas, non? Igual relacionado con o edificio público pola zona, non sabemos. Na zona norte, pois o mesmo, o pavimento debaixo dos restos destas estruturas relacionadas co templo, pois o pavimento. Por debaixo xa o sustrato. Na mesma gavia onde se meteu o drenaxe perimetral, aproveitouse para meter as zapatas da estrutura metálica que veremos despois. Esta é na zona norte. Vale. E nada, seguimos facendo o que son os drenaxes perimetrais, comprobando o mesmo pavimento, e nada, despois fotos da instalación dos drenaxes, etc. Como se acondicionou a zona que se puxo, que se conservou o sitio, pero, bueno, para disfrute público, con drenaxes, xeotextil, etc. E nada, a instalación da estrutura metálica, como está aquí xa o edificio consolidado, instalación dos vídeos, fotos xa acabo. Un panel informativo e un pouco máis. E nada máis. Moitas gracias. Deixanos estar. Casi empezamos o debate así a toda velocidade. Os que non caben na mesa poden intervir desde o público e así que irá... Quen quere intervir, por favor, que diga o seu nome para a grabación. Se ninguén se decide, empezo eu. Entón, vou facer unha pregunta referida ao tema de Vigo, exactamente a intervención de Marqués de Valladares. Entón, a pregunta é sobre, por un lado, cal é o grado de interese da conservación in situ desos restos e da súa musealización, que, de alguma maneira, Juan Carlos comentou, e quixera preguntarle a Adolfo, xa no contexto do conxunto do xacemento romano de Vigo, que interese ten a conservación in situ desos restos e a súa musealización, e a Juan Carlos si técnicamente eso é viable fora dos condicionantes de tipo urbanístico, etc. Espera, perdón.
Pois, como xa sinalou Juan Carlos, das factorías de salga que temos na ría é a mellor conservada, sin lugar a dúbidas. E en Galicia, pois tamén. O sea, sigue sendo a maioría delas están ou sin excavar ou moitas delas foron destruídas cando se excavaron e non se conservaron. Marqués de Valladares convertiu prácticamente nun único, unha día de hoxe que se pode afrontar a súa apertura pública, o seu traballo. E, ademais, Juan Carlos ha dixo, o propio carácter da cidade, asentada desde o século XVIII, tamén, nesa explotación dos recursos mariños, sobre todo no mundo da conserva e da pesca e da conserva, pois é realmente interesante para a sociedade viguesa tamén ter ese punto de apoio histórico, e ver como isto non é do recente, sino xa ven desde hai moitísimos séculos e aí radica un pouco tamén a súa importancia, tanto polo seu estado de conservación, se trata dun xacemento prácticamente único, e despois pola identidade que conleva para a cidade. Ben, con respecto ás posibilidades do edificio, vamos a decir, é un sitio complicado. A resolución, penso que do ano 2005, a resolución da Dirección Xeral na que se establece a superficie a conservar in situ, esa superficie do extremo norte, cinguido estrictamente aos vestixios da factoría de Salga. Por tanto, é unha superficie pequena, seguramente comprometida a efectos de resolvelo cos lindantes e coa propia parcela. Agora o propietario outro, que non aquel que no seu momento conveniara tamén co Xunta de Concello, é unha parcela complicada, que ao mellor non dispón de moito espacio, non teño claro se en altura o planeamento permitiría facer algún tipo de aproveitamento que servira de sala onde se pudieran dispor información, recursos museográficos, etc., pero que é estrictamente o vestixio arqueolóxico está moi confinado, en principio, por unha cuestión de propiedade, con dificultades para ampliálo. Sería desexable, seguramente, o que pasa que aí entramos no conflicto de edificabilidade e, sobre todo, no suposto de que se fora a unha negociación para obter máis espacio ou se fora a expropiar, canto costa eso, un metro cuadrado, o que dicía antes, non hai mecanismos dispostos en principio no plan xeral municipal que prevean situacións como estas e que aporten solucións, claro. Pero, por moi pequeno que quedara, sería como, vamos a decir, que pode ser como unha especie de ventana na que te podes meter dentro. Non ten ademais un problema engadido que é o acceso. Ou venden de Alameda, polo norte, ou venden do sur, pola propia rúa Marqués de Valladares. Con todo, por máis cinguido que quede a estrutura ao vestixio arqueolóxico, seguro que hai solucións arquitectónicas para facelo lucido, sí. Eu insistía neste tema que é un pouco unha cuestión de oportunidade, de decir, estamos conservando aquilo que nos é viable conservar desde o punto de vista da oportunidade, polas condicións nas que está, ou polo interese ou valor que ten, que é o caso, non sei se é o exemplo de Lugo, é así, se conserva por o interés que ten en relación co xacemento, se conserva pola oportunidade. A mellor as dúas cousas, pero en xeral eu creo que todo que hai bastantes puntos que se conservaron restos e que son máis ou menos visitables, teñen entidade. Logo hai outras cousas que hubo algunhas, eu creo que nestes últimos 30 anos hubo alguna cousa que tal vez debería haberse conservado. E logo, aparte, logo hai moitas cousas que son, digamos, dentro, en sitios moi compartimentados, de casas, fragmentos de muros, de pavimentos, a veces, que van servindo ya ao servicio municipal para ir reconstruindo a imaxe da cidade, pero que tampouco teñen un valor, non digo monumental, sino simplemente casi explicatorio, non sei, eso. Bueno, pero aí tamén incide un pouco a oportunidade. Hai que recordar que, no caso do Lugo, a excepción, por exemplo, no caso dos mosaicos, que foi realizado en ámbito privado, E a do lado tamén, e a do lado tamén, que efectivamente que están conservados, ainda que non están expostos ao público, pero houve unha problemática bastante gorda, e máis, o Concello tuvo que intervir e adquirir
o solar, o baixo, se tuvo que comprarlo. Nos outros casos, a oportunidade é que eran espacios públicos. Entón, eso tamén facilitou, ainda que o mellor os restos non acompañan a entidade e a monumentalidade, pero sí que xoga a favor o que sean espacios públicos onde que, por exemplo, tanto nas plazas como nas rúas, ou no caso do círculo, un espacio aberto, que, por outro lado, tamén se daba a circunstancia de que é un espacio cultural, no caso do círculo, no caso do vicerrectorado, que a pesar tamén da problemática do punto de vista da construcción, con moitos cambios, unha gran inversión. Cambios tamén, pero que o feito de que fora tamén a sede do vicerrectorado unha administración como a universidade, evidentemente, eso facilitou tamén a labor. O sea, conxugan os dos aspectos. Xulio, Rebeca. Por Rebeca. Te cede. Bueno, aos compañeros de Lugo, unha pregunta. Eu teño unha impresión, é dicir, nos últimos anos, eu visitei a Lugo no Brán, polo menos no Brán, vexo que hai un incremento do turismo moi notable. Vos pensades que ten algo que ver ese incremento do turismo, non só turismo europeo tamén, co boom arqueolóxico da cidade de Roma? Eu non ligaría só ao boom arqueolóxico. O que pasa é que iso é un factor que contribuiu. Para min o boom do turismo, o do turismo xeral, en concreto o turismo cultural, sobre todo en Lugo, ten que ver con a declaración da muralla no ano 2000 como Patrimonio de Humanidade, porque iso abriu moito o mercado turístico aos diferentes sectores. O que pasa que, claro, ao ter a maiores un factor como son os restos arqueolóxicos, que, por outra parte, axudan a contextualizar a muralla no que era a cidade romana, pois, evidentemente, iso é un factor a ter en conta e que, tal como, por exemplo, están reflectindo as estadísticas das oficinas de turismo, convírtese, por exemplo, no caso da Casa dos Mosaicos e últimamente o vicerrectorado, nos dois elementos máis visitables despois da catedral, perdón, despois da muralla, por riba da catedral ou por riba de outros elementos máis tradicionais. Entón, eso, de alguna forma, evidentemente, contribuye a atraer, non sei se turistas dun perfil específico, pero sí, de alguna forma, a difundir a imaxe de Lugo no exterior. Un pouco a pregunta que ia facería no mesmo sentido, non? Unha das cousas que nos interesaba neste encontro non solamente era analizar os dous casos concretos e como se está desenvolvendo a arqueoloxía urbana nos casos de Lugo e Vigo, senón tamén ver que problemática temos ou que problemática tedes ou como afrontar a musealización dos yacementos arqueolóxicos in situ, non? Que tipo de factores se teñen que dar para que isto se poda levar a cabo. Eso por unha banda. E por outra banda, como vedes que a cidadanía está un pouco respondendo a este tipo de iniciativas, tanto no caso de Lugo como no caso de Vigo, non? Respondo por Lugo. No caso, iso é un dato importante. A arqueoloxía en Lugo empezou a ser como un elemento extraño, e os arqueólogos como ser unha especie rara, a vernos prácticamente con malos ollos, ya casi tirarnos pedras, a de repente a convertirse digamos, nun valor increchendo. É dicir, a cidadanía nese sentido evolucionou ao mesmo tempo que evolucionou a arqueoloxía no sentido de que empezou a considerar e apreciar o valor patrimonial desos restos e darse conta de que, además, bueno, hai unhas particularidades. Lugo, como apuntaba antes, é unha cidade pequena, carente de industria, entonces hai que dicir que tamén que, desde o punto de vista da administración, tanto a local como a autonómica, se apostou por un determinado perfil de cidade que é unha cidade patrimonial, que ten que vivir fundamentalmente deses recursos. Entón, a cidadanía foi consciente deso. En ese sentido, eu creo que cambiou bastante a percepción que hai, o que houve nos últimos anos, por menos eu falo da mesma experiencia que viví nos primeiros anos, con relación ao que foi a arqueoloxía, aínda que, evidentemente, hoxe, o que é a excavación arqueolóxica e o que son as intervencións de carácter no ámbito privado, siguen sendo unha carga, pois, sobre todo para a persona que é afectada. Pero, do punto de vista da cidadanía en xeral, eu creo que hai unha aceptación notable. Na restauración, quizás o maior problema que temos, eu penso que é o mantemento. Porque casi todas, a cabo, sobre todo en Lugo, supoño que en outros sitios tamén. Hai o problema da humedade, que sale auga, digamos, por todas partes.
fungos... Ese mismo problema xa o ten a propia muralla. Claro, bueno, digamos que se non se asume claramente que eso vai ter un mantemento, e ese mantemento ten un coste, evidentemente. E aí, quizás, eu penso que se está fallando algo, porque... ¿No? Bueno, ahora mismo hai que dicir que o mantemento en cuanto aos restos arqueolóxicos conservados está nas mãos do Concello. Se excepcionamos o caso do Vicerrectorado, que é o mantenimento dos restos, o mantemento adual en cuanto a temas de limpieza e restauración, é o Concello que leva o peso deles. Nas termas... Me refiro, bueno, exactamente, xa digo, deixando a parte da muralla, que é un caso moi específico, pero un volumen máis importante. Entón, aí é onde teñen que intervir as administracións. Onde teñen as administracións, digamos, entenderse para xogar nese sentido, porque evidentemente non ten sentido conservar algo que, ao fin e ao cabo, despois encima se vai a presentar ao público dunha forma, pois eso, peor que ben, non? Que é un caso que temos aí, que o mellor agora non se houbera feito. Pero, bueno, decir, tamén, que dicir que, en algún caso, no caso das ventanas arqueolóxicas que se están nas rúas, foi alguna cousa tamén de algún sitio experimental, porque, evidentemente, as condicións de Lugo son específicas, entón hai que ver a evolución ao largo dun certo tempo. Da forma agora fixe unha certa serie de probas que, en algúns casos, deu resultado, e o exemplo da Praza Santa María, co resto da piscina romana, que se mantén perfectamente. En cambio, hai outros restos, como o famoso acueducto ou da Porta Novocel, que teñen unha conservación bastante peor. Hai outro tema que igual planteou Xulio cando falou do traballo cos materiais, non? E a quen corresponde o estudio, o análisis, ou a quen debería corresponder. E me parece impresionante que Juan Carlos dixetes que 80.000. A pregunta é, que pasa con todos esos materiais? Onde están? Que se fe con eles? Que tipo de estudos, traballos? Como a investigación pode acceder a esos materiais? En que condicións? Eu antes saquei un tema, igual hasta parecen que estaba aí mirando a peseta e tal, non? Cos meus problemas. Pero, bueno, o traía en relación con isto, precisamente. Que, sobre todo, no que ten que ver coas grandes excavacións, porque non é o mesmo unha intervención pequena, que non xenera unha gran cantidad de información, que normalmente con un único informe se despacha, e a veces con pouco material, que grandes excavacións, bueno, logo Marqués de Valladares é unha delas, non? E do que coñezo en Lugo, moitas delas, por suposto, pero do que sei, por exemplo, supoño que a de Roberto, tamén a do Reitorado, sei que tamén é unha intervención moi complexa, non? En canto a cantidad de materiais, a cantidad de datos que hai que procesar. Entonces, eu vexo aí dúas cuestións. Unha, como ben decía Xulio, falta quen cosa toda esa información. En principio, a xente que cose esa información podía ser xente de centros de investigación, non? Por exemplo, a universidade, traballando, encardinándose cos equipos municipais onde os hai e coas empresas de arqueoloxía. Me parece que sería interesante explorar esa vía que, ás veces que se explora, funciona ben. Bueno, Marqués de Valladares, por exemplo, con Adolfo. Hemos colaborado, a él lle viu ben os materiais para a súa tese, non nos viu ben ese estudo tan pormenorizado para poder axustar momentos de funcionamento e de amortización das pías de salgadura, da fábrica de salga en xeral, por exemplo. Un exemplo concreto. A cuestión é, a marxen desos programas, que non sei no caso de Lugo, pero desde logo no caso de Vigo, non hai correspondencia na cantidad de información que se xenera coa estructura de que dispón do Concello para sacarlle parte desa información. Bueno, está ben que se inaugure esta exposición que comisaría Adolfo o próximo mércoles e tal, pero solo hai un arqueólogo municipal, que solo coa xestión non daría feito de ninguna maneira noutras cuestións que teñen máis que ver coa difusión. E se falamos de que a cidadanía se implique, a cidadanía ten que entender, ten que ter información, ten que disfrutar deso, a marxen das cuestións de turismo. E depois a outra cuestión máis puntual é a que ten que ver con as grandes excavacións, dispor do financiamento axeitado para acometer todo ese procesado de datos. Os materiais, por descontado, e o resto de información. Os materiais, esos 80, casi todos, están depositados no Museo Municipal, casi todos. E están todos inventariados.
financiados en parte por Anta de Moura. A cuestión é que o digo antes, que probablemente é necesario que haxa, eu non sei se o mellor incluso, Xulio falaba de carbono 14, outras analíticas. A mí, nas excavacións grandes, me parece que sería interesante que non sei se a Xunta ou a Administración local, pero que asumira tamén a memoria de intervención. Porque non é fácil explicarle ao promotor que ten que asumir a memoria, ten que pagar o inventario dos materiais, e dices, esos materiais, mira, esos materiais ten a consideración de dominio público e, por tanto, van a acabar nunha vitrina no museo. Entón, por que teño que pagar eu? Esas que son as preguntas que sempre están aí, a veces teñen difícil resposta. Non creo que, o mellor, todas as intervencións teñen que ser financiadas as memorias e os materiais polo promotor. As grandes, penso que sería mellor interesante que se asumira a Dirección Xeral. Ademais, igual así se solucionaba outro problema. E é, como podes presupostar un tratamento de materiais de máis de 80.000 pezas antes de empezar o traballo? Pois iso é o que hai que facer e o que se falla habitualmente, senón non hai ningún tipo de acordo. Aí hai moito marxen, pero creo que ese marxen se ten que ventilar en normativa. Agora, por exemplo, non me quero estender máis, pero, por exemplo, a nova lei, artigo, non me lembro, 63, non me lembro que artigo é, soluciona un problema que puxo encima da mesa o decreto que hai en vigor, o 199-97. O problema é, o decreto dice, quen inicia o expediente? O promotor, cando se trata dunha obra, pero a partir de aí só lle pide responsabilidades ao arqueólogo director. Entrega o informe, deposita materiais, entrega a memoria. Non o promotor. Isto é contradictorio co procedimento administrativo que o que fala é do concepto de interesado. O interesado é quen inicia o expediente, que sería o promotor, e quen ten que rematalo. Bueno, a lei nova soluciona ese problema, porque está dicindo claramente que o promotor ten que entregar a memoria técnica de intervención. Eso está ben. Outra cousa é como se valora. A mí me parece que sería interesante, sería máis carga de traballo para os arqueólogos da Xunta, pero que igual sería interesante que se diferenciara o traballo de campo e, ao final, houbera mellor incluso que se lleve unha peritaxe por parte dos técnicos da Administración da Xunta, dicindo, bueno, pues isto, con este volumen de materiales, significa tanto tempo de traballo, non? Nos casos nos que o promotor estivera obrigado a pagar ese traballo, polo menos iba a ter unha tasación oficial e unha obrigación que viría dada polo que estivera reglamentado na lei ou no decreto. Non me estendo máis. Roberto e Rebeca. Sí, o fillo do que decía Juan Carlos, o que decía tamén en Xulio, o tema dos materiales, ao marxe de a quen lle corresponda o financiamento, non? Sexa público ou privado, sea a universidade ou que teña que estudiar, a responsabilidade cae no director, pero o que sí que se debería facer, se vai facer un decreto novo, eu penso que sería especificar de moito mellor, de outro xeito, o tema xa da entrega de memorias, informes, etc., documentos, planimetrías, bases de datos dos materiales, dos inventarios, porque se non explica nada un inventario de poñer romano medieval. É dicir, é xa curso expediente. Eu, na realización da miña tese, estuve vendo materiales, inventarios de materiales, e claro, eso non é un estudio material. E Adolfo pode decir. O sea, debería haber unha xestión coordinada deses datos para traballar todos cos mesmos campos. Non é tan difícil. Feito por especialistas ou por o que fora. Penso, porque non pode ser... Poner de acordo a todo o mundo para os campos, eso é... Non, claro. Xa sei que os mundos de Yupi, pero algo mínimo. Algo mínimo, porque senón o único que se vai é sacar terra. Porque para decir que é alto imperial, baixo imperial, non fai falta que os materiales, porque hai que afinar, hai que estudiar os materiales. E os materiales, o que está moi de moda ahora, que si estudios de lámina delgada, lámina non sei que, pero o primeiro que hai que facer é siglar, lavar, inventariar. Por producións, os que estudiamos materiales, sempre decimos un inventario mínimo, feito por especialistas. Eu, se me salen ánforas, falo con Adolfo, con primeiro, con un especialista de ánforas, non pon ánfora. Iso que inventario é? Cerámica común. Cerámica común é todo o que non sabemos o que é. Sigilata. Hai que empezar a chamar as cousas por seu nome. E iso ten, penso eu, pois senón, o que se fai é sacar terra. E despois, outro tema. A onde van eses materiales? En estudio. A responsabilidade cae no director. Porque o museo ten que ter medidas de seguridade para eses materiales. E o director na súa casa pode estar perfectamente en estudio. Se son materiales de dominio público, o material teria que sair da excavación directamente para o museo e estudiarlo no museo, a que lle correspondera. Porque senón,
eu tamén teño materiais no meu local, pero para facer a tesis, estou facendo un peregrinaxe por casas de arqueólogos, museos, todo eso, e é vergonzoso. O sea, hai que dicir así as cousas, é vergonzoso, eso non pode ser. E a culpa é de todos, eu entendo a culpa, pero é de todos. As administracións, locais, autonómicas, da universidade, a primeira, por non ter equipos coordinados que fagan o traballo en equipo, non sei, agora eu penso que é un momento, fixose unha lei de patrimonio, penso que é un momento, cando se desenvolva o decreto, facelo, porque para seguir nas mismas, é moi fácil sancionar o director, meterse toda a responsabilidade, meterlle a responsabilidade de pagar o promotor, e sacamos o expediente de encima, pero con eso non chega como ciudadano que paga impostos. Penso, deixo isto aquí, non sei que pensan os demais. Rebeca e despois xa. Un minuto porque, como sabedes, o Concello pecha e temos que marchar. A mí parece, estou totalmente de acordo co que dixechedes, me parece importante que volva a sair este tema que saiu hai 2 semanas nas xornadas que tivemos sobre a situación actual da arqueoloxía en Galicia, porque efectivamente é un problema moi gordo que temos coa xestión da información resultante das intervencións arqueolóxicas e, sobre todo, de grandes intervencións arqueolóxicas. É un problema o que temos cos materiais, o que temos coas memorias. Efectivamente, hai que aproveitar este contexto para, dunha vez, chegar a un consenso, decidir como temos que entregar os materiais, non somente os materiais arqueolóxicos, sino como hai que registrar a información estratigráfica, etcétera, etcétera. Por iso insto a que, por favor, quen poida cubra a enquisa que abrimos, a ver se a partir de aí sacamos un documento que nos poda valer para todos, non? Iago e Pepa. Boas tardes, Iago Serra. Eu voto en falla un tema moi importante. A realidade é que se está actuando en un conxunto histórico que é un BIC. E un BIC se corresponde con unha serie de relacións espaciais que se conforman con edificacións e que todo iso ten unha estrutura que así foi considerada monumento, BIC, ben de interés cultural. As intervencións están entrando no chan, que sí, que é parte do conxunto histórico, pero está dentro desa entidade, dentro desa unidade. Eu, a veces, vexo as intervencións arqueolóxicas que despois quedan abertas para poder ser apreciadas, deleitadas, en fin, de alguna forma experimentadas como ben cultural que se pon aireado e aparece aí de enorme interés para a comprensión da historia. Sí, pero na forma de facer esas ventanas, esas fiestas para dar cobixo, digamos, accesibilidade, como dice a Constitución e a Lei de Patrimonio Cultural, pues entra a desvirtuar a veces ese espacio construído, ese espacio que é un monumento, un BIC. E non quero dicir que os proxectos son malos, non quero dicir que a mellor asesoramento dos arqueólogos en esos elementos que se poñen aí engadidos en esa relación espacial, pero eu penso que obriga a eso, e que despois está a conservación. Conservación, si non se está asegurada esa permanencia dentro de ben cultural que se acaba de airear e poñer en coñecemento, eu penso que a responsabilidade ten que estar non a esperas de que, non se mentira, chea de humedade. Pois iso ten que ser unha idea de proxecto, conservar esa autenticidade, non? E esos proxectos que eu coñezo algúns, pois realmente non están en ese ánimo de obrigación preproxectual e, por supuesto, proxectual. E os resultados son os que están aí. Eu coñezo moi ben o tema de Cartagena. Estuve 3 anos ou 4 anos indo cada 15 ou 20 días a Cartagena e, desde logo, pola afición que me recoñecedes casi todos, non paraba de ver esas cousas que hai ali en Cartagena, non? E realmente só hai unha que me parece acertada, que foi aquela que fixo Moneo, que todos coñeceredes, que é o tema do Coliseo, e
2 ou 3 edificios modernistas que interpretou en unha unidade conxunta sin darlle máis valores arquitectónicos ou artísticos ou históricos a un que a outros en esa entidade, claro, Moneo, e iso está aí, pero hai que aprender esas cuestións, non? Así que, se vou por unha plaza e vexo que esa plaza decimonónica ten unha relación espacial concreta, conformadas con uns materiais, unhas texturas, e de repente, a parte máis importante, que é o pavimento de todo o tema arquitectónico, do territorio, da cidade, está agujereado, bueno, pues, a mellor hai que replantearse esas cousas tamén, porque desdice ao tema do ben de interés cultural, que é o conjunto histórico, pero tamén eu penso que a percepción dese valor arquitectónico, arqueolóxico, que se está poñendo en coñecemento directo. Entón, a mí esa reflexión a mí me parece moi importante e quizás simplemente a coloco aquí por si a mellor hai que facer algunha, digamos, con casos concretos, algunha reflexión posterior. Sí, igual podríamos facer outro debate sobre esa temática, ¿no? Sobre a maneira de musealizar os restos na cidade. A última palabra de Bueno, con respecto ao tema dos materiales, a Braira sabe que é un problema que me preocupa. Creo que para min o problema máis grande é a falta de entendimento, conversa, acordos, non sei exactamente o que ten que haber, diálogos entre todas as esferas arqueolóxicas que están funcionando. Profesión, museo, universidade, administracións múltiples, e hai problemas moi importantes de fondo. Por outro lado, para min está o problema de como estamos concebindo a arqueoloxía, a intervención arqueolóxica. Estamos concebindo a intervención arqueolóxica como unha intervención en campo, ¿no?, en donde recuperamos unha evidencia e desenterramos unhas estruturas, ¿no? E despois a preocupación, eu escoito continuamente a musealización de estruturas e poucas veces a musealización da imaxen do que aí saleu, que é bastante máis complicada. Entonces, é unha arqueoloxía da obviedade. Mira, un muro. Eu non sei a vos, a min a verdade é que ver restos de muros non me gusta nada. Si non ten un significado ou unha entidade. Entonces, realmente as intervencións arqueolóxicas actualmente, e é un paso importante que hai que dar, lle falta o paso de se vai escavar determinado tipo de xacimentos, teñen que estar previstas unha batería de especialistas que obrigatoriamente deberían estar implicados. Que non pode ser unha carga para o promotor, por suposto. Se algo é de interés social, ten que ser a sociedade quen o asume, non? Entonces, ese é realmente un dos problemas. E o problema despois é a ver quen quere estudiar este material. Estás mencionando a palabra tesis. Unhas tesis parece que o salvan todo. A gratuidade ou un grupo, como se non supéramos que as universidades están compostas por 2, 3 personas e pouco máis. O sea, estamos pensando, non sei, en que plantillas e en equipos de investigación. Imagínate as empresas de arqueoloxía, Pepa. Imagínate os proxectos, cantos se poden autorizar en Galicia cada ano. Imagínate, e cantos arqueólogos hai. Por iso, que é un problema gordo. Que o problema igual, que se a universidade non pode exixirlo a entes privados que están autorizando cualquier tipo de intervención por aí, que sacan terra, pero eso, deixamos un muro aí, pero ni sabemos os materiais que apareceron, ni analíticas, ni nada, por eso. Eso é o problema de todos. Pero non podemos olvidarnos que a universidade culpable de funcionar mal durante tempo unha arqueoloxía da investigación quedou á marxen desde fai moitos anos, quedou completamente á marxen se a universidade non ten
posibilidades de ter unha dotación económica, cousa que non ocorre por ningunha vía, cada vez é máis complicado, pois é un problema de todos. Non é un problema de todos, pero é que incluso a hora de acceder a material, e incluso cando xa está depositado no museo, tes máis dificultades por estar mezclado aí o valor patrimonial co valor documental, e o acceso material é tremendamente complicado. Disculpa, creo que o tema está claro e podemos trasladar a discusión á praza porque senón nos van a encerrar aquí dentro. Vale, moitas grazas a todos. Gracias.